primera vez. ¿Sabes cómo se titula? Titúlase A mí no me comas. Porque hoy vamos a contar contos de medo que dan moito, moito, moito medo. ¡Uy! Mateo caía co sono e antes de ir á cama doulle un bico de boas noites a súa nai, á tía Rosalía, ao Pimpín, así se chamaba o seu irmán Gustavo. A Rufo, o seu can, e arrastrándose cos pés, marchou para o seu cuarto. Non tiña forza nin para poñer o pixama. E abrazado ao seu osiño, así, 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 quedou dormido. Mirade como Mateo lle dá bicos a súa mamá, a súa tía Rosalía, ao seu can Pimpín. Era unha noite que non había lúa. E o reloxo daba unha. Don... De pronto, Mateo espertou asustado. Escoitara un ruído detrás da porta. Que sería? Alí estaban colgados os abrigos. En principio non había nadie. Mirou cara alí e viu unha sombra. Abriu os ollos moito, moito, moito sen pestanexar e a sombra transformouse nun monstro. Aquel ser horripilante achegábase dicindo cunha voz que daba moito medo: Son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello. Teño moita fame, vou te comer. Ai, ai, Mateo dixo: Ai, non, a mí non me comas. Come o meu osiño, que está máis brandiño. Entón, o monstro terrible vermello non o pensou. Abriu a súa enorme boca e comeu o seu osiño. E despois arroutou. E coa panza chea marchou por onde viñera. Mirade co osiño, viche de lo como comeu o osiño de Mateo. Mateo chamou polo seu can, que dormía na alfombra, en voz baixa para non espertar a Pimpín nin enfadar a mamá. Rufo, queres dormir comigo? Mañá andarecho xamón e máis no bocadillo, todo. O can meneou o rabo e subeu á cama, porque lle gusta aos cans estar encima da cama deitados. Entón Rufo durmiu axiña, pero Mateo non lle quitaba o ollo aos abrigos, a ver se aparecía outra vez o monstro. O reloxo daba as dúas. Don, don. Entonces apareceu outra vez e dixo: Son o monstro terrible vermello. Estou che vendo pelello. Teño moita fame e vou te comer. Ai, non, non, a mí non me comas. Come o meu can, que está máis gordiño e ten moito peliño. O monstro terrible vermello non o pensou, abriu a súa enorme boca e tragou o can enteiro. E despois arroutou. E coa panza chea marchou por onde viñera. Mirade como comeu o can. Pobre can, que o comeu o monstro, verdad? Morto de medo, Mateo chamou polo Pimpín, que era o seu irmán, que soñaba na cama do lado. Gus, dixo moi baixiño, queres dormir comigo? Gus, desperta, desperta, Gus, queres dormir comigo? Mañá xogo contigo todo o día. Se ves dormir comigo, mañá xogo contigo todo o día. A Gustavo encantaballe presumir de irmán maior, e sen perder un segundo cambiou de cama. Dixolle: Bueno, dale, veña. Mateo seguía vixiando os abrigos e o reloxo daba as tres. Don, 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 don.
Estou che vendo pelello, teño moita fame e vou te comer. Ai, non, a mí non me comas, come o meu irmán, que está moito máis rico e sabe moi ben. A verdad, esa última parte escapouse que sin querer, eh? Non o quería decir. O monstruo terrible vermello non o pensou. Abriu a súa boca grande e tragou a seu irmán Gus enteiro. E despois se rotou. E coa panza chea, marchou por onde viñera. Mira, como comeu a seu irmán. Que había un perdido. Risa. Risa. ¿Vedes? Sí. Sen deixar de tremer, Mateo chamou pola súa tía Rosalía, que roncaba na habitación do lado. Tía, queres dormir comigo? Prometo que mañá deixareche tranquila todo o día. Non che vou molestar pa nada, pero porfa, dorme comigo esta noite. Ai, a tía Rosalía non sentiu nada porque dormía como unha pedra. E dormida, chegou á habitación e meteuse na cama do sobrino. Mateo non deixaba de mirar os abrigos. Se volvía a aparecer, era capaz de tirarlle un zapato. Nada como leva a tía Rosalía dormida. E o reloxo deu 4, 2, 1. Estou che vendo pelello, teño moita fame e vou te comer. Ai, a mí non me comas, por favor, come a tía Rosalía, que como sempre está comendo lambetadas, azúcre, pasteles, bolos, chocolate. Está moito máis doce que a min, eh? Que rica está a miña tía Rosalía. O monstro terrible vermello non o pensou. Abriu a súa enorme boca e tragou na enteira. Despois, arroutou. E coa panza chea, marchou por onde viñera. Mateo estaba tan asustado, tiña moitísimo sono e comenzaba a estar farto. E coa voz entrecortada berrou: mamá, mamá. Pero o sonai non oía. Mamá. Pero o sonai non oía, entón dixo: mamá. Bueno, Mateo, tranquilo. Quedarei contigo, pero que sepas que os monstros non existen, Mateo. Durme. Dixo a súa nai, deitándose ao seu carón. A nai de Mateo durmiu nun tris, e el seguía, sen pegar o reloxo daba as 5. Dom, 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 dom. As 5, non as 6, eh? E a mamá de Mateo, ves como tranquilizou a Mateo? E lle dixo que non existían os monstros. Entonces ás 5, vale, outra vez. Son o monstro terrible vermello, estou che vendo pedello, teño moita fame e vou te comer. Entón xa Mateo dixo: outra vez, non, non e non. Berrou a pleno pulmón: a min non me comes. Mirade como berrou.
recuerdo que berrou, pero tomou alguien e seguín berrando. E a miña nai tampouco, e non che teño medo, porque non é terrible, é un porcallán. E devolveme agora mesmo a miña familia, e non te esquezas do meu osiño, que tamén me gusta moito. Con medo, o monstro, en vez de vermelho, xa era amarelo. Abriu a súa enorme boca e devolveu un a un a todos os que comera. E chorando, a todo chorar, desapareceu. Todos se abrazaron e felicitaron a Mateo por ser tan valente. Mira de que medo que dio o monstro. Mira, Mateo nunca máis viu sair a ningún monstro dos abrigos que colgaban detrás da porta. E sobre todo porque desde aquel día empezou a guardarlos no armario. E colorín colorado, este conto se va a matar.